sobre este tema a todos los asistentes. Por tanto, puedes pedir palabras a quienes de momento. Sí, no, simplemente querría hacer un paréntesis, que este fama se cita así. Algunos historiadores dicen que como monte de la magia. Ponen como monte de la magia. Sí, la verdad que nos hemos hecho el trato de la Asociación de Niños de Almancia, una vez conmigo, por ese tema. Eso es algo lo que habló con Consuelo Bouzas y luego Puerto de la Paz, seguimos en esa dirección. Pero la verdad que no me atropé ningún dato documentado que justifique. Y ante una cosa así, pues qué hacer. Supongo que Consuelo Bouzas y Puerto de la Paz por la enseñanza de nombres, porque está en un lugar alto, perto de las ciudades, pero de verdad creo que no atopé, por lo menos, ningún dato que justifique eso. Y además, la palabra de la malicia, que aquí aparece en concreto en Cabrera Fonseca, no es de tradición oral, o sea, no está en las declaraciones verbales, que siempre se pueden traducir, ¿no?, la expresión oral, sino que está en una de las preguntas que fai una de las partes. Por lo tanto, la tradición escrita, no tiene por qué haber problema de mala transcripción por parte de los escribanos. O sea, que realmente hay un lugar que se llama Valmalige, o Valmalise, diríamos, donde tuvo lugar la batalla. Y no atopé dato que confirme que eso puede ser almágica. Pero bueno, es una cuestión menor, ¿no? Así, puramente así de datos, ¿no? Sí, ¿hay preguntas? Sí, Carlos, bueno, para venirte por la tua palestra magistral, non dice che e me son a un lema che tiene los Sirmandiños, che se continuo entendido era Deus fratesque galeghiai. E outra cuestión era no contexto das revoltas medievais europeas, como se foi das primeiras, foi a primeira a revolta de Mandiña, ou como está esta cuestión? Mira, no primeiro caso, Deus fratesque y los hermanos de Galicia, eso inventó Benito Vicento en una novela, Los Hidalgos de Monforte, en 1852. Benito Vicento tiene un mérito enorme, porque él era liberal y sensible a este tipo de efectos históricos, como en este caso una revolta antiseñorial. Entonces realmente es que descubre el efecto Irmandiño y publica en su Historia de Galicia o Vasco da Ponte, que habla de este tema y dedica a cierto interés. Pero fai primeiro unha novela e logo o fai na súa Historia de Galicia. E de Costa Traballo dan marcha atrás, tamén pon nesa novela a Pardo de Cela, que era o único nobre que pediu represión contra os Irmandiños, e o pon de Vicente Irmandiño. Entón, eso creo que hai que perdonarlo, ¿no? Eso inventou Noel en un contexto dunha obra de ficción, quedou moi bonito, pero a mí gustaba máis algo que eles repiten bastante como lema, que os gorrións corrían tras os falcóns, porque é unha metáfora preciosa e ademais pois eso fala todo que é a revolta de Mandiña, ¿no?, de que os pequenos se rebelan contra os grandes e triunfan porque fan correr aos falcóns. Eso sobre todo creo que nace na persecución do conde de Lemos cara a Ponferrada, pero se estende por toda Galicia. Sobre as revoltas europeas, a zona, cando dou isto na facultade, claro, a zona da revolta medievais ven da Chartreuse francesa de 1358, que inmediatamente é das primeiras consecuencias da crise baixo-medieval, da peste que foi 10 anos antes, ¿no? Entonces, primeiro, os franceses logo no século XV xa non teñen revoltas importantes, por lo tanto, e eles son os que escriben en gran parte a historia medieval de Europa, ¿no?
e as revoltas europeas importantes do final da Edad Media, que ademais anticipan o Estado moderno, ten que, son moi importantes, teñen que ver coa transición da Edad Media á Edad Moderna, pois se dan na segunda mitad do século XV, pero non teñen lugar en Francia, son xermandiños e os países de la Mesa na Península Ibérica, son os Chiompi en Florencia, son os Husitas en Centro Europa, en Bohemia, e non son, como no caso da Saquerí, un levantamento espontáneo que dura 10 días e que acaba bañado en sangue. Non. As revoltas da segunda mitad do século XV, Ineso, o mellor modelo dos xermandiños, é un exemplo de revoltas masivas de raíz popular ou de impronta popular como a galega, pero interclasista tamén, capaces de gañar o consulto da sociedade e de gañar os seus objetivos na medida de que a situación histórica o permita. Claro, xa o dicía antes, que 300 anos despois non podían facer a Revolución Francesa, pero fixeron unha revolución que facilitou a transición da Edade Media á Edade Moderna, da Galicia feudal, da Galicia das fortalezas á Galicia moderna, da fidalguía intermediaria, dos foros, etc. Para mí é un modelo para toda a Europa de como esa transición ao Estado moderno ten que nesa transición hai un protagonismo popular dende embaixo. Que o Estado moderno trata de responder esas expectativas de base tamén, pero aquí se o tuvo máis fácil, porque esas expectativas se expresaron pues, a través dunha revolta que arrastrou a maioría da sociedade e que conseguiu os seus objetivos principais, porque incluso os nomes que aquí estamos dando de antagonista dos xermandiños desaparecen de Galicia despois, ou desaparecen violentamente ou son absorbidos por clases, por linaxes de España, ¿no? Desaparecen como clase dirigente aquí. De inmediato, despois da revolta, pasan a dirigir Galicia, pues claro, regresa, que foi sempre o factor fundamental do feudalismo galego hasta finais do século XIV, e logo a Igrexa, mediante o sistema de foros, etc., irá deixando pouco a pouco ese poder na fidalguía intermediaria durante o século XVI, XVII e XVIII. Por parte dos que participaron, todos lograron algo na revolta de Mandiña. Por lo tanto, é un exemplo de como esa transición ao Estado moderno pues, ten un componente dende embaixo. Non é exclusivamente un fenómeno que se dá solamente na clase dirigente. Na clase dirigente teñen que cambiar e traer e formar a audiencia de Galicia en 1480, porque os señores perderon os papeles completamente e todo o consenso ético e social en Galicia, non? Desde o momento que eran masivamente acusados por toda a sociedade, empezando incluída a Igrexa, como os malfeitores do reino. Entón, tuveron que crear unha justicia pública na Audiencia de Galicia como un paso a un Estado moderno que depois tamén tuvo os efectos secundarios, como foi esa centralización que, en definitiva, que de todas as maneiras non chegou aos extremos que conhecemos hoxe en día hasta a época dos Borbóns a principios do século XVIII. Felicitacións, Carlos, por unha interesante presentación. Tenho dúas observacións. A primeira é ata que punto é como diríamos lexítimo chamar de santa a esta irmandade. Primeiro. Aparece na documentación ou non? Segundo, cal é o papel de Lanfós ao principio? Porque eu coido lembrar que Lanfós vai a Castela a unha xuntanza co rei e volve cos capítulos ou, polo menos, unha autoridade real que lhes dá legitimidade aos xermandiños. Vale, no, o de Santa
neste caso é moi importante, porque eu, para distinguir as testemunhas do Pérez Padera Fonseca entre os que eran favorables e contrarios, un dos criterios que utilice que utilizo é de que os favorables chamaban santa e os contrarios chamaban simplemente irmandade. O sea, eso por un lado. Incluso, aunque non valoremos a importancia da crónica de Santa María de Iria e Rui Vázquez, que eu creo que debía ser un discurso moi generalizado, por lo menos no baixo creo. De feito, o Coengo que o animou, tamén de alguma maneira tiña que participar nese criterio de tipo milenarista, se queredes, máis radical. Ahora, de que eso era unha obra de Deus, unha obra do rei, a Santa Irmandad, eso é outro criterio que diferencia 60 anos despois a favorables del contrario. Os favorables din que sí tiñan permiso do rei da Santa Irmandad e os contrarios din que non. O do rei está moi claro porque apareceu o documento aprobando os derrocamentos, non? Aparte de que temos datos, como no caso da Asamblea de Santa Susana, de como leen ali a autorización real para formar a Irmandad, pero incluso autoriza a todo o pasado, con un feito consumado, con vacilacións previas, autoriza os derrocamentos o 6 de xullo. Por lo tanto, os santas realmente o sentían, hasta o punto que os contrarios trataban de descalificar ese carácter santo utilizando nomes negativos para designar a Santa Irmandade. Cando non decía Irmandade, decían dúas cousas, por exemplo, Fusquenia, que algúns tamén erróneamente confunden coa Irmandade de Ferrol, de Rolsordo, cando é un apelativo que utilizan os contrarios para desprestixiar a Santa Irmandade, porque Fusquenia ven de fusco oscuro, como algo oscuro, tenebroso, ¿no? E utilizan tamén o tema da bandeira, ¿no? Sabemos que levaban bandeiras brancas, dicen que levaban bandeiras como sudarios, ¿no? Es decir, identificando a idea da morte, antes a idea das terras e agora a idea da morte, coa revolta, sempre buscando a oscuridade, a morte, a falta de luz, etc. Mientras que o color blanco é o color divino e é o color da claridade e da luz. Son un papel moi importante. De feito, eu falei da mentalidade milenarista, ¿no? que bebe do Apocalipsis de San Juan, do Novo Testamento, é algo do Antigo Testamento, pero hai unha mentalidade providencialista moi extendida. E se ademais sabemos, todos os medievalistas, que a xente raramente pensaba algo fora da creencia religiosa na época medieval, o ateísmo e todo eso é un fenómeno contemporáneo, por lo menos hai que chegar ao século da luz, ao século da fábrica, ¿no? Por lo tanto, todo e as cousas máis importantes pasaban por o sentimento religioso. Difícilmente pode suceder algo así, de importancia do que estamos a falar, se non está a religión polo medio. E logo que, coa excepción que despois desaparecerá de Fonseca, toda a Igreja estaba de maneira máis activa ou máis pasiva en favor da Santa Irmandad. Os mosteiros se benefician porque recuperan terras, os bispos con ningún se enfrenta a Irmandad, conviven coa Irmandad máis ou menos, e os cabidos se fan donos da Igreja de Galega durante a Santa Irmandad. Eles son ocupa o papel non solamente o arzobispo Santiago, sino dos propios bispos que estaban en medio en exilio interior, mandaban menos que en épocas anteriores, na época da Santa Irmandad, porque se produce un corremento de xerarquías en todas as institucións que favorece os cabidos en perxuicio da mesa episcopal ou da mesa arzobispal no caso da Igreja. Hubo moitas peticións de permiso para formar Irmandade en Galicia. Eu sei ese dato que dixe Alonso de Lanzós, todas as cidades participaron, pero eu creo sinceramente que o factor decisivo foi a conexión que existe entre Enrique IV e Betanzos, e a cidade de Betanzos. Porque non tendo Galicia voto en Cortes, que non representaba a Zamora na época medieval,
Enrique IV permite que Joan Branco participe, creo que en Salamanca, en unas cortes, representando a Galicia, etc. Y yo creo que eso es la conexión que funcionó. ¿Por qué? Decisiva. ¿Por qué? Porque Galicia estaba en manos de los señores feudales, laicos y eclesiásticos. Había muy pocas tierras de realengo, pero había. Estaba Betanzos, como ciudad, estaba Coruña, en algún momento Ribeiro, muy pouquiño. En Galicia había poco de rey. Casi todo estaba, pues eso, erizado de fortalezas y venera la iglesia, venera los señores laicos a diferentes tierras y jurisdicción. Pero el rey, claro, buscaba en primer lugar a interlocución coas terras, coas a súa propia subdivisión, sobre todo con Betanzos. De feito, un pouco antes de morrer, Enrique IV, 1474, todavía recorda esa fidelidade de Betanzos, que concede unha feira franca, e lle di que o fai por ter sido cabeza do levantamento en Galicia no meu nome. É dicir, que creo que a relación efectiva é con Betanzos. E logo, que cando dicía que Xoán Domínguez de Liñares é o dirigente máis coñecido irmandiño na terra de Santiago, queda en segundo lugar para o consulto de Galicia, porque en primeiro lugar está Xoán Branco, que tamén é todo, é diputado, é capitán, é alcalde, e aparece como dirigente irmandiño máis citado no preto Tavera Fonseca. Porque o problema de Enrique IV con Santiago é que era do arcebispo. Era do arcebispo. De feito, un pouco antes, uns anos antes, era apoiaba a Rodrigo de Luna, actúa apoiando a Rodrigo de Luna contra os rebeldes. E logo non aceptou ao irmán de Pedro Osorio como arcebispo. E incluso a Fonseca. E que non tiña boa relación cos irmandiños de Santiago de Compostela. A tiña máis facilmente, porque con Betanzos, porque era de Reguengo, ¿no? De Realengo, se di en castelán, e eu creo que de todas as demandas que hubo, probablemente esa foi a máis efectiva e a máis directa. A relación directa a través de Xoán Branco entre Betanzos e Enrique IV. Segunda vez? Sí. Bueno, pues dos tamén hai a... La feira franca, no? Yo creo que también era familia de Reguengo, como dije. Yo soy completamente de Marín, de Morrazo. Bueno, como actuaron ahí, digamos, las irmandades. La zona Morrazo, Pontevedra, que también entra, ¿no? Dentro de las tierras de Compostela. Sí. Bueno, no, Pontevedra era el arcebispo de Santiago. Estaba en la misma situación que Santiago. Y la relación con rey, pues era... Es que además no podía conceder nada, porque sería cortocircuitado el señor de la ciudad, que en el caso de Pontevedra, igual que Santiago, era el arcebispo de Santiago. La preocupación en Galicia, desde que IV directa, era Betanzos, a Coruña, Viveiro, Ribadeo, pouco máis. E además que neses anos a relación era directa coa Xunta Xeral da Santa Irmandad, porque se carteaban entre sí e tiveron os máis e os menos, claro, en canto a súa relación. Pero, como todo na vida, pero en general, Enrique IV foi fiel hasta o final a ese apoio que lle deu a Santa Irmandad por interés propio, porque estaba en plena guerra civil co príncipe Alfonso que colleran como estandarte a nobreza de Castela. E entón, Galicia, gracias a Santa Irmandad, era fiel ao rei legítimo, Enrique IV. Entón, él apoiou os irmandiños por interés político en plena guerra civil e nunha situación moi difícil, porque atuvo moi perdida esa guerra civil entre 1465 e 1468. E Galicia, a través de Santa Irmandade, foi fiel, mentre que boa parte da nobreza galega foi infiel. Por iso apoiou os irmandiños. O único desavinencia era que había nobres galegos, como Zúñiga, condesa de Santa Marta, tal, que eran amigos de Enrique IV,
e pediu a Irmandade, sobre todo, cando se xuntaron en Betanzos, que fixera unha excepción e que non lle derrocara a fortaleza e tal, pero a Irmandade en eso non cedía. E os dirixentes non cedían porque sabían que non podían ceder, porque tampouco lo iban permitir. E que facían? Pois hai unha norma medieval que dice que, como dice, aceptar pero non cumprir. Non, é dicir, decían que sí, pero logo non facían nada. En aqueles tempos as comunicacións non son como agora. E de feito non respetaron as fortalezas nin da Condesa de Santa Marta, nin do Zúñiga, ni de Gaspar e Pérez da zona de Betanzos, en fin, nin do Marqués de Astorga, que tamén todos eres amigos da Gaspar Pérez de Rodríguez, todos amigos de Enrique IV, e que Enrique IV non conseguiu que respetaran a súa fortaleza. O Marqués de Astorga, que a familia de Pedro Osorio, por fortuna, tiña a base do seu poder en Astorga, que non entrou no ámbito da revolta en Madrid. Bueno, pues damos as gracias de novo ao profesor Carlos Barros pola súa disertación e queremos facer entrega de esta parte. O Concello Luns, a conferencia